terroríficas tardes a todos. Preparádevos para vivir o programa máis medorento que vistes na vosa vida. Que? Ai, medorento de verdade, pero bueno, non vos preocupedes, non vos asustedes moito porque aínda que non o pareza, isto só é unha festa, pero claro, así unha... Non pode estar tranquila, pero isto que é? Esta criatura tan rara, quen é? Mira, ai mi madriña. É a criatura se cadra máis rara de Chaioso, que é onde estamos hoxe, que cada ano se converte na aldea máis terrorífica de toda Galicia. Xa vedes, hai un cemiterio, dis que hai meigas cun aquelarre, porque xa o dio dito, a velas ailas. Dis que tamén anda por aí a nena do exorcista, incluso Aníbal Lecter, que me dixo un paxariño. Isto, de momento, é o que vos podemos ensinar, pero despois en exclusiva na Hora Galega imos coñecer esta vila de terror, se é que non infarto antes. Unha festividade terrorífica que se pode disfrutar durante toda esta fin de semana aquí en Chaioso, que ademais vai vir con moi boa temperatura, con moito soliño, igual que fixo hoxe por toda Galicia, así que ide pensando os vosos plans preferidos para estes días, e mentras decidides, aí vos van algunhas propostas. Ai, mi madriña, non sei onde me metín. Isto mismo me parece o mismísimo inferno. Estas personas quen son? Ai, unhas meigas, un demo. A ver se non me fan nada, non me meten a min no pote. Hola, señorita Armeiga. Hola, que estades facendo? Mima. Mira, aquí o único que fala é o demo. O demo, é po inferno. Que estades facendo? Esperando a xente. Ai, a que xente? Xente que veña po inferno. Ai, pero... Xente como a ti. No, pero eu non... Queremos xente como a ti que se quede aquí. No, pero eu non quero quedar aquí. Sí, tú tes que quedar aquí. Pero mes que eu non son meiga nin son nada. Pero tú eres unha morta que tes que ir ao inferno. Pero eu non quero quedar aquí, teño que quedar aquí. No, marcho daqui, isto que é? Dios mío. Ai, mi madriña, eu quero marchar de Chaioso, que isto está me dando moito medo, pero... Ai, mamaíña querida, eu marcho con ele, espérese. Ese quen é? Aníbal, baixa o machete, pero que estás facendo aquí? Estoy comiendo, niños. Tengo hambre. Ai, mi madre, que queres coller a cena de hoxe ou que? Sí, Pero... quiero comer. Fixaches pa quitar as mans daqui, ti non tiñas que estar nunha gaiola. He escapado muchas veces. Cada vez que tengo hambre busco la manera. Mi madriña, menos mal que estamos de día, porque isto de noite que estar acojonado. Pero outra vez ti. Inferno. Pero deixame en paz. Vamos po inferno. Doutor, por favor. Doutor Garrido. Doutor Garrido. Chica, esta xente son todos enfermos. Isto, como vedes, é un psiquiátrico. Mi madriña, menos mal que te vexo a ti que eres o máis normal de todos. Eu estou aquí investigando as mentes desta xente porque a mente é un mundo. E temos que estar con eles a base de tratamientos de pastillas. Ai, pero, sí, quero. Vouche dar unha para que te calmes un pouco. Porque esta xente é moi mala. Estas de fresa gustan, man. Estas gustanche. Moi ben. Eu son Dr. Garrido, son psiquiatra infantil e temos aquí o caso dunha nena que pensa que está poseída polo demo. Non me digas. Pero eu hei de demostrar que non, que é a súa mente que lle está xugando unha mala pasada. E onde está? Porque me está dando un pouco de medo. Está escapada porque isto, como vedes, é un sanatorio mental ao aire libre e toda a xente anda por aí escapando e tal. Demo, márchate! Tú eres José Antonio, tú non eres o demo. Ai, mi má, parece que lle gustei. Gustei, llave. José Antonio, sabes que eres José Antonio. Non eres o demo. Eres José Antonio. Deixa. Rápido. E mi madriña que batalla campal. Tranquilo, toma, vamos a dar unha pastilla para... Toma a pastilla. Demo, toma a pastilla, por favor. Toma, relájate, tranquilo. Venga, tú eres José Antonio, non eres o demo. É a tua mente que te está xugando unha mala pasada. Ai, doutor Garrido, menos mal que o teño a vostede, Desta librei. Sabedes que isto é un sin vivir. Estamos 15 psiquiatras aquí traballando tarde, mañá e noite, porque temos unhos 250 pacientes. Unhos considérense que son homes lobos, outros que son vampiros, outros que son meigas. A mente xóganos unha... A cabeza non para, que se di. A cabeza non para. Digo, Ai, doutor, vamos dar un paseo que estou un pouco acalorada. Atención, porque... ¡Ay, qué susto me metestes! ¡Caray! Pero... Por non decir outra cousa. Isto que é?
Agades esto que usas... No, Paula, ti és nova, pero es unha persona de pero idade esta xa, cousa, está emocionado e que cousa fea. Dios mío, que susto que tan grande levamos, mi madriña, Jesús, que cousa, que claro, que neste momento ti estás ben, atopaste ben. Ai, puxeme un pouco pálido, Puxaches, eu tamén. Menudo susto que levamos nós aquí, menuda emoción, é unha emoción terrorífica. A min isto non se me fai, é a dirección. Que veño aquí de sustituta e mirad o que me facedes. Non vou querer volver, non. Quen ten un susto creo que é María e por Maceda, non María? Sí, María ten un susto, pero no corpo tamén, non? Non sei se tanto como a nós, que nos chegou. Veña, Espín. Pero estes berros, que son estes berros? Estou escoitando. Ai, mi madriña. Ai, cheguei a nena do exorcista. Hola, padre. Que me está usted dicindo, Dios mío? Que no es ninguna locura tener una niña poseída por el demonio. Una niña que tiene al mismo demonio dentro. Pero para eso estoy yo aquí. Para poder hacer el exorcismo. Algo más serio que la locura. Vamos a ver, padre. A rapaza entón que ten, o demo dentro. Tiene el demonio dentro. Y hay que hacer el ritual espiritual del exorcismo. Ai, Dios mío, que serio se me pon, Jesús. E usted vai quitar, lojo, vai quitar o demo. Por supuesto que le voy a quitar el demonio gallego. Porque lo tiene metido en este cuerpo de esta pobre inocente niña. ¡Fuera ya! No permitas. Quero botar fora, padre. No permitas que esta tu hija, en este caso, que está poseída por el poder de la mentira, por el poder del diablo. Oia, padre, espera un momentiño, antes de que yo quite. Non yo irá a quitar a ela e non se me meterá a min. No. El demonio marcho. tiene esta niña. ¡Esta niña! Que encima me llama lo que me dice, ¿a que sí? Me dice cochinote, cerdo, ¿a que sí? ¿A que sí? Pero yo, gracias al nombre de la palabra de Cristo, se lo voy a quitar a esta niña poseída por el demonio. A ver. Acabou a función. Acabou a función, padre. Ahora, estamos aquí nunha representación que me está dando un pouco de medo, pero en realidade estamos na Vila Fantasma de Chaioso, que é unha actividade fermosa que xunta a pequenos, a máis maiores, e que se pode vir visitar esta fin de semana. Efectivamente, el viernes, sábado y domingo, en la localidad muy próxima a Maceda, pues tenemos el pueblo de Chaioso, en el cual, bueno, pues de una manera altruista totalmente, muchos de ellos nos gusta de esta manera temática sobre el tema del teatro, pues en este caso hacemos lo que son figurantes del terror de muchísimas escenas. Este año la temática va sobre la locura, que no es ninguna locura, hay que decirlo todo, y en el cual, bueno, pues aquí lo que yo más destacaría pues es eso, que somos todos gente que no profesionales, que tratamos de meternos en el papel y bueno, pues aquí incluso con familias, padres con hijos, primos, sobrinos, etcétera, y otra gente que, bueno, pues que yo mismo desde Orense trato de colaborar, ya es el tercer año consecutivo. Bueno, é algo, desde logo, terroríficamente divertido. Como estás pasando ti, Nicole? Mal, ¿cómo lo va a pasar si tengo que quitar el demonio? Teño que quitar o demo, é verdad. Ben, verdad? Sí, chócame aí as 5. Bueno, padre, Nicole, animamos a todos a que veñan esta fin de semana a Chaioso, a Vila Fantasma, que vos visiten, que disfruten con nós. E nada, eu deixolle que siga sacando o exorcismo, porque eu non quero saber nada desto. Eu non quero saber nada máis. Cada verán, por estas datas, un pequeno pobo ourensán convértese nun lugar terrorífico. Esceas macabras, con persoeiros chegados do máis alá, enchen os máis inesperados recunchos de Chaioso, para sorprender os visitantes que buscan emocións moi fortes. Xoan Pereira. Sí, unha aldea aparentemente normal do rural de Maceda que se converte durante uns días nun escenario de auténtico terror. Aquí temos unha das paradas que os visitantes se poden atopar neste túnel do medo. En calquera momento pode aparecer por calquera lugar seres completamente terroríficos que lles van a meter o pánico no corpo aos participantes. É unha viaxe duns 40-45 minutos en grupos dun máximo de 15 persoas, unha actividade que comezou para recadar fondos para a festa e ahora converteuse nun auténtico fenómeno con máis de 100 voluntarios caracterizados e unha asistencia de máis de 2.500 persoas. O de meter medo tómano moi en serio en Chaioso.
Do que se trata é de poñer o límite ao valor dos visitantes. Como? E para iso compre interpretar o papel coa mellor das caracterizacións. Temos que facer como que estamos tolas, pero sendo monxas. Ali nun cementerio póñeme, camúflame como uns arbustos e según veña xente teño que saltar para asustalos. Maquilladores profesionais encárganse de transformar a máis dun cento de voluntarios que participan no túnel do terror. Pois leválos ao demonio a todos. Están as meigas que me axudan e todos os que veñan non salen. Este ano a temática xira alrededor dos hospitais psiquiátricos. Haberá tolos espallados pola dúcia de escenarios creados alrededor de todo o pobo. Ten unha serie de problemas ca saúde mental. Entón está o pobo cheo de xente moi tola. Non máis verme a min, que somos todos xente moi corta. Ás 11 da noite empeza a función. A entrada custa 8 euros e permítense grupos dun máximo de 15 persoas. A actividade, iniciada hai case 20 anos para recadar fondos para a festa popular, foi medrando en sona e aceptación e cada ano aumenta a asistencia. Na última edición recibiu 2.500 participantes. Veñen de calquer punto, tanto da zona do Bierzo, como de toda Galicia, como algúns de Portugal. A cuestión, en principio, é pasalo ben e co medo de fondo, claro. Durante toda a fin de semana as fantasmas convivirán cos tranquilos veciños de Challoso. Non se relatan desaparecidos nin vítimas reais. Así que, despois de todo, do que se trata é de pasalo ben no lugar máis divertido.